A miña moza pillou Netflix polo efecto, vamos a ver a serie na que matan a Xunta. Eso é o equivalente a dicir, es para un amigo, yo nunca pagaría por Netflix. No, exacto, collemos Netflix para ver a serie da Xunta e claro, nunca usáramos Netflix. Entón, pasamos unha cousa, que o algoritmo de Netflix dixo, estos son uns putos de praia que lles gusta ver como matan nenas asiáticas. Entón, eu Recomendamos Humor Amarillo. No, porque se está para Video. vou a falar de non tanto unha película, sino o que me foi soltando, vale? Entón Netflix, o primeiro que me soltou foi Antares de la Luz. E é en Chile unha secta que en torno a un tipo que lle daba ayahuasca, que se conseguiu toda a parte deles, e acabaron sacrificando un bebé que tuvo unha das súas socias da secta poníamos. Non vos digo máis, porque estes son 3 episodios que tedes que ver. E despois dixen, que che gustou outra mierda, vamos con máis. E soltoume, non sei se vos acordades de uns anos que en internet estaba o de mujeres solteras cerca de tu casa, e por ser outra plataforma que era... Hace unos años, ou fai 5 minutos, cando abres calquera páxina para ver unha peli pirata. Ou unha página web que se chamaba Ashley Madison, que era como un Tinder para casados que querían liarse con outros casados. Que, por certo, tiveron a mellor publicidade do mundo cun cartel da Reina Sofía. É unha cousa que eu nunca entendín na vida. O sea, por que teñen que estar casado a outra persoa? É dicir, a ti en que che afecta? Porque, según o Ashley Madison, era para manter o segredo, porque tú xogabas o teu matrimonio e outra persona xogaba o seu matrimonio. Este documental de 3 episodios é epiquísimo porque empezas a descubrir cousas de había moitos bots e en realidad casi non había voces e lle estaban quitando pasta a saco. Entraron uns hackers, sacaron os nomes de todos os tipos que estaban poñendo os cornos e publicaron en internet, etcétera, etcétera. Pero o peor é que non estaba poniendo os cordos, estaban intentando mentre eran vaciados de cartos polos bots. Que é ainda máis patético. Exacto, era moi... Hai unha cousa moi divertida, que é o máis divertido desto, é que un tipo cristiano que casou, tuvo 2 fillos e tal, meteuse na página web, registrouse, empezou a consumir eso, a poñer os cornos e despois deixou. E volveu a estar a pesar mulher porque conseguiran éxito sendo youtubers cristianos de crianza cristiana. Hasta que saliu, estaban nun congreso de cristianos e youtubers cristianos e saliu toda a información na rede, saliu polo telediario e ele quería morrerse, sí. E, por último, antes de deixar de pagar Netflix, recomendeume 3 perfectos desconocidos, onde un tipo vai á universidade e descubre que ten un gemelo que non se conocía porque era adoptado. E de repente, se empezan a salir pola tele, aparece outro gemelo que, como os viu na tele e eran iguales que ele, dixeron, coño, se vos sodes gemelos meu. E empezan a destapar que pasou a ele. Non vos conto máis porque quero que vexades 3 perfectos desconocidos. Porque é unha barra basada, un dos peores experimentos da ciencia na modernidade que Pero isto, o sea, un documental. É documental. Todo o que vos dixen son documentais os 3. Pues estaba pensando que me recordaba moito un capítulo de Expediente X que vi outro día. Es decir, los gemelos